lectura do Santo Evangelio segundo San Lucas. En aquel tempo dixo Jesús ao xentío: Agora ven, ninguén acende un candil para cubrilo cunha ola ou para o meter debaixo da cama, senón para poñelo nun candeeiro e alumar así a cantos entren. Porque non hai cousa oculta que non se chegue a saber, nin segredo que non se chegue a descubrir e traer a luz pública. Atendede logo ben o que estades escoitando, porque a quen ten daráselle, pero a quen non ten háselle quitar aínda o que creter. Palabra do Señor. Unha vida que ilumina. A luz sempre foi un signo moi querido para a Igrexa. Ao longo dos séculos, as nais cristiás han ensinado aos seus fillos na intimidade, non só con palabras expresivas, senón, sobre todo, co exemplo da súa propia luz, a súa fe. Tamén transmitiron a sabedoría e a fe a través de refráns cheos de profunda verdade interior. Un deles é iluminar e non difuminar. San Lucas dinos que a nosa luz debe brillar ante os homes a través de nosas boas obras, para que glorifiquen ao noso Pai Celestial. Ao final do día, o noso exame de conciencia é como o tendero que revisa a súa caixa para ver os froitos do seu traballo. Non empezamos preguntándonos canto perdemos, senón máis ben que gañamos e como podemos mellorar. O repaso do noso día termina coa acción de grazas e un acto de dor amorosa. Dóenos non amar máis e esperamos con ilusión o novo día para agradar máis ao noso Señor. Queremos proporcionar máis luz ao mundo e diminuir o fume do lume do noso amor. Señor Xesucristo, lámpada é a túa palabra para os meus pasos. Sexa a miña vida unha luz que ilumine na escuridade e fágache presente sempre polo bo facer das miñas obras.